A Academia de Perruquería e Estética Yara en Ribeira é un dos centros beneficiarios da liña de axudas para mellorar a formación de persoas en situación de desemprego. Na pasada convocatoria, a entidade contou cunha chega de 120.000 euros para o desenvolvemento de 2 cursos e xa ten concedidos outros 3 para o curso 2026-2027. O día 12 de maio comezamos 3 novos cursos. Para nós é un honor poder impartir esta formación e axudar a xente que lle gusta a perruquería e estética a que cumplan o seu soño, traballar do que lle gusta e o día de mañán, se cabe, formar a súa propia empresa. Estes cursos veñense sumar a outros 10 previstos en todo Barbanza, que suporán un investimento total de 1 millón de euros na comarca. O centro de Yara é uno desos centros que nesta comarca vense beneficiados, en este caso de 3 cursos, son 15 cursos os que en este programa 2026-2027 se van a invertir na comarca do Barbanza. Estamos a falar de 1 millón de euros, o que vai a costar estes 13 cursos. Ademais de favorecer a formación dos desempregados e facilitar o seu acceso ao mercado laboral, esta liña de axudas busca tamén dar resposta ás demandas do tecido empresarial galego e fomentar o emprendemento. Agradecer á Xunta de Galicia pois o esforzo que fai nestes cursos de formación que creemos que son pois unha oportunidade para todas estas 15 mulleres, neste caso, que veñen a formarse, que veñen a buscar pois un futuro e que eu as animo, ademais, a que non só logo traballen en algún centro, sino tamén que se animen a emprender, non? Creo que é unha boa oportunidade para que logo cada unha teña pois o seu camiño por diante. Polo tanto, nos agradecidos á Xunta de Galicia por facer esta inversión, esta gran inversión no que é a formación e o emprego e a Yara, pois como non, pois un ano máis participar, porque creo que xa son moitísimos anos nos que veñen desenvolvendo esta formación. O prazo de presentación de solicitudes para a actual convocatoria permanecerá aberto ata o 30 de novembro.